Visita de los Diablos a Praza Mayor y os Ourensáns demostraron ter moi boa memoria. Chove que chova, eso foi o que deberon pensar tanto o público como os músicos que non deixaron que a chuvia lles estropease o concerto, a pesar de que houbo momentos nos que caía con especial intensidade. Pero as ganas de pasalo ben eran maiores. Los Diablos chegaron elegantísimos para ensinarlles os máis xóvenes e recordarlles os que peinan canas que era aquelo dos guateques. O repertorio, o esperado e, por suposto, se había un tema que non podía faltar, era este.